El presidente de la Diputación confirma que las ayudas a autónomos y pymes de la provincia concedidas por la institución provincial para hacer frente a la crisis económica del Covid-19 son legales, pero se hace una pregunta en alto. ¿Por qué non se resolveu antes das eleccións esta cuestión? ¿Por qué non se soupo o xoves, o mércoles, o venres, o martes o lunes da pasada semana que as axudas eran legais? Ter algo que ver o subdelegado delegado do goberno? pensarían que o millor electoralmente eh, beneficiaba máis ou beneficiaba menos, é dicir, estaban pensando nesto en clave electoralista? Seguramente que sí. Recuerda que desde o principio neste tema non houve transparencia e sí ocultación de información. Levamos a sorpresa de que, cando nos remiten onte eh, o informe de a resolución de arquivo, aparece este segundo punto que, que vistedes o principio, que o que comparecín, onde pone, en datas de 18 de maio de 2020, don Rafael Rodríguez Villarino, en calidade de portavoz do PSDG-PSOE na Deputación de Ourense, comparece nesta subdelegación do Goberno ponendo en coñecemento da misma a presunta ilegalidade das demanditas bases en relación á vixente normativa básica do Estado. Por que non se nos dixo que era Rodríguez Villarino, ainda que todos supoñíamos que foi él, porque... Poña papel, requerimento verbal do representante do PSOE na Diputación. Ahora se nos dice o nome, os apelidos, e non representante, sino un portavoz. E xa sabemos que foi físicamente a subdelegación do goberno. Baltar cree que el trato de favor del subdelegado del gobierno a Villarino es un hecho suficientemente grave como para que cumplan los acuerdos de la deputación e el portavoz de los socialistas dimita como deputado como como él, e como concelleiro. Como él é como é, non se vai marchar e como el é como é, pode que recurra. Non sei se si verbalmente mandará xa alguén que recurra ou non sei se si personándose na súa delegación. O caso é que calqueira cousa podemos esperar eh, deste suxeito. Un suxeito que, como vimos nas últimas semanas, tamén eh, temas como estes fixeron que algúns concelleiros socialistas da provincia deixaran a militancia da organización, que algún exalcalde Eh, socialista, de longa tradición socialista, pois abandonar a súa formación e eh, fichara por outra eh, organización eh, esgrimindo como argumento fundamental a deriva a que Villarino está levando o partido e como nunca se defendeu, entendemos que o que cala outorga, non?